Bien, como xa van sendo hora, xa falei bastante na fin de semana anterior en esta, intentarei ser breve. Debo decir que estou, non sei, por razóns subxetivas ou obxetivas, supoño que por ambas, especialmente contento desta 13ª edición. O señor alcalde, don Juan José Dieste, mencionou o gafe tradicionalmente asociado en España, non sei se tamén, bueno, tamén noutros países, ao número 13. E que, bueno, que agardábamos que este problemilla con ese guarismo se puidera superar cos resultados deste ciclo de conferencias. E, sinceramente, opino que esta é unha das mellores edicións que temos visto e, polo tanto, con creces ese temor que nos embargaba nos inicios deste encontro está máis que superado. Vimos toda unha serie de conferencias que con temas auténticamente diversos, pero algúns deles eu diría, salientaría dous, basicamente, porque teñen que ver co pasado, pero cunha importante proxección cara ao noso presente e verosimilmente ao noso futuro. Un foi a intervención a pasada fin de semana da profesora Mar Marcos, que tiña que ver con asuntos como a convivencia religiosa, a tolerancia, tratándose nos momentos finais do Imperio Romano, pero que teña un eco moi importante nas noticias, na nosa percepción dos acontecementos actuais. E tamén xa nesta fin de semana, e outra vez tamén con esa proxección, a mí me parece moi importante, porque a arqueoloxía moitas veces temos esa idea, moitas veces por culpa dos propios arqueólogos, de que é unha cousa sobre cousas bellas, sobre xente que existiu en moito tempo, e que, bueno, onde van, etcétera, e eso é verdad. Trata disso a arqueoloxía, de cousas bellas e de xentes moi, moi bellas, pero precisamente por esa, como dixo o profesor Barton, precisamente por ese estudio, ese análise a tan longo prazo, podemos ver tendencias, podemos observar reaccións, procesos de adaptación que poden transportarse á nosa experiencia actual e que poden servir tamén como referencias á hora de pensar, bueno, cales son as consecuencias do que estamos facendo agora cara a 100 anos vista, 200 ou 1000 anos. Ben, é certo que podemos pensar, bueno, como decía, atribuían a ese rei francés, Luis XV, a premoale de Luis, despois de min, que veña o diluvio. E claro, e veu o diluvio, co seu fillo, Luis XVI, que xa sabedes que tivo un destino bastante fastidiado. Quero decir por iso, que entón, xa remato, que nesta edición percibín que, ademais de tratar de temas extraordinariamente interesantes, tanto hoxe, como na fin de semana anterior, que teñen que ver co estudo do pasado, con novas tecnoloxías aplicadas ao estudo do pasado, tamén percibín esa importancia que está adquirindo cada vez máis a arqueoloxía como unha ferramenta para comprender o noso presente e incluso, bueno, prever, en certa medida, o que pode acontecer no futuro máis ou menos lonxano. E máis nada, moitísimas grazas aos conferenciantes, moitísimas gracias ao Concello de Boiro, representado aquí pola súa concelleira de Cultura, e moitísimas grazas naturalmente a este público tan fiel e tan paciente, ás veces con o noso protagonismo, non sei se excesivo. Moitas grazas.
Ben, para rematar, non podo estar máis que de acordo co que acabas de expresar. Creo que foi un éxito esta 13ª xornada. Para nada nos trouxo mal augurio. Teña medo de que mentas o de dixeras nos caera un foco encima ou algo así. Pero bueno, non, vale. Entonces seguimos. Quero compartir algo que con todos ustedes, que é que cando fago a presentación dos encontros arqueolóxicos donde fun unha privilexiada, porque durante os últimos 8 anos pois puden facer ese acto, esa presentación no acto de apertura, eu non sei se me nota moito ou non cando o digo, porque non sei, a veces dicen que non son moi expresiva, eu sempre empezo dicindo benvidos á 13ª edición. Non sei se nota a ilusión co que o digo, pero é que é verdad que ao longo destes 8 anos nos que tiven o prazer de intervir, non merma a ilusión e tamén un pouco a fascinación e a sorpresa de ver crecer estes encontros e consolidarse plenamente. Creo que hoxe están xa plenamente consolidados, pero foi un proceso moi interesante velos crecer. Antes, decíame unha persoa que está no público, tamén moi, moi, moi asidua a este tipo de... a estes encontros, que para dentro de non sei canto vaise a un foro similar en Madrid que espera que este máis ou menos igual que ben, de ben que este, pero seguro que non mellor. Claro, cando escoitas eso, pois a verdade é que te sintes moi, moi orgullosa. Eu síntome moi orgullosa de que este foro se dé aquí, no noso concello, no concello de Boiro, que sí que é certo que ao mellor espérase de, pois, de outros lugares ou de outras cidades máis grandes. É para nós un auténtico privilexio poder telo aquí todos os anos. Tamén é dicir que dun modo persoal tamén é un privilexio compartir pois con todas as persoas que compartimos estes encontros arqueolóxicos. O digo todos os anos. Isto non é algo que se poda facer con unha ou dúas soas persoas, nin con unha ou dúas institucións. Fan falla pois o traballo conxunto de moitísima xente para que isto saia adiante. Evidentemente, o Concello de Boiro, na figura do noso alcalde, que duda cabe que hai que destacar pois notablemente a súa labor e o seu apoio incondicional ao longo de todos estes anos. Pero, claro, tamén a Universidade de Santiago, personalizada en Ramón Fábregas. Ramón, dunha maneira persoal, ten un apoio e unha axuda que é absolutamente imprescindible. Non sei, a veces teño a dúda de se estamos suficientemente agradecidos ou se trasladamos suficientemente o noso agradecemento. Entón, quero aproveitar para repetilo. Logo lo hablamos. En todo caso, isto é, xa digo, un conxunto de moitas persoas, dos voluntarios que tamén todos os anos nos axudan, dos informáticos, do Octavio que ven todos os anos a traballar con nós, de Federico, que temos aí escondido sempre, aínda así. Hola, Federico. Sigue vindo todos os anos a traballar tamén con nós. É certo que non me quero despedir sen destacar a figura de unha persoa que o alcalde sempre di que é a alma mater deste proxecto. Está claro que para facer algo como estes encontros arqueolóxicos fan falla non solamente colaboración, moitísimo traballo, sino tamén moitísima ilusión. Hai unha persoa que ten toda esa ilusión e que ten a capacidade de trasladarnos a todos esa ilusión polo seu traballo. Entón, eu quero simplemente pechar esta 13ª xornada pedíndolles a todos vostedes un aplauso para Vítor Barbeito. Totalmente.